O candidato do Partido Socialista comezou a campaña en compañía do delegado da Zona Franca de Vigo. Dende o polígono do Campiño anunciaron o compromiso do consorcio de asinar un convenio urbanístico co Concello para asumir a creación de solo industrial na zona. Para desarrollar esta ampliación del polígono del Campiño. 200.000 metros cuadrados que son muy necesarios para la economía de Pontevedra, y Sestur lo que no se va a oponer a que en una firma de un convenio el desarrollo de ese suelo industrial lo haga la Zona Franca cuando ellos no lo están desarrollando, ¿no? Ya que no lo hagan cuando es su obligación, pues me sorprende. Ahora que no nos lo cedan a otra administración que está dispuesta a invertir en este territorio. Regades explicou que este compromiso concretarase incluindo unha partida pro polígono do Campiño nos orzamentos da Zona Franca e nos orzamentos xerais do Estado. Hay una demanda importante de suelo industrial en esta parte de Galicia, en el sur de Galicia, y yo veo el compromiso de Iván, que cuando sea alcalde, de seguir apostando por el empleo de calidad, y para eso va a tener como socio estratégico a la Zona Franca. Pola súa banda, Iván Puente sinalou que unha das apostas fundamentais do seu programa electoral é consolidar grandes empresas no Concello, así como atraer outras novas a Pontevedra. Pontevedra é unha cidade que é referencia e coñecida internacionalmente polo seu modelo amable, pola súa aposta polas persoas, pola súa aposta tamén pola mobilidade sostible, pero isto non é que non sexa compatible, é perfectamente compatible, máis do que poden ser incluso outras zonas, para que sexamos tamén referencia na industria verde, que sexamos referencia en empresas que aposten tamén por esa protección ambiental e que combinen coa xeración de emprego, coa xeración de riqueza. O alcaldable socialista recordou que dende o Concello xa se solicitou a Xunta a ampliación do polígono do Campiño, posibilidade que foi desbotada dende o Goberno autonómico.